Malia que dispoñía dun mes de prazo para corrixir as deficiencias detectadas, a empresa Tungsten Sanfinx SL non foi quen de cumprir os requirimentos establecidos na autorización de vertidos outorgada o pasado mes de febreiro. Nunha nova inspección realizada ás instalacións mineiras en Lousame, a Consellería de Medio Ambiente confirmou que seguían sen cumprirse as condicións establecidas, o que supón unha desatención dos requirimentos realizados en Augas de Galicia. Por esta razón, iniciou o procedimento de revogación e comunicou a decisión á empresa, que dispón dun prazo de 10 días para presentar as alegacións que estime oportunas. A autorización para a execución dunha depuradora de tratamento de augas residuais estaba condicionada ao cumprimento de 18 requisitos por parte do titular da explotación, co fin de garantir a correcta xestión do vertido e as medidas para unha depuración axeitada, na súa obriga de cumprir cos obxectivos de calidade e cos dereitos de terceiros. Co inicio deste procedimento de revogación, a Administración Pública ven de dar a razón ás confrarías da Ría de Murosnoia e ás organizacións ecoloxistas que levaban tempo denunciando irregularidades por parte da empresa.